Somos 284 empleos directos e 100 eventuais, uns 400 postos directos e logo os contratos indirectos, a contratación indirecta de servicios auxiliares, transporte e todo eso, moitísimo máis. Despois no comercio depende moitísima xente dos empleos de estafatorías que dan 700.000 euros todos os meses só en salarios. O estado de ánimo é bastante bo, queda un último empuxón, a ver se facemos ver ao presidente da Xunta que cos postos de traballo da comarca que non se xogan, que quedou de pronunciarse no mes de xuño, estamos a 5 de xuño, ainda estamos esperando que se pronuncie. Eu creo que isto é un auténtico espolio aos nosos recursos naturais. A segregación das centrais, dentro do punto de vista social e desde como percibimos nós, dende Carnota e a nivel comarcal, creemos que pode ter un impacto brutal sobre a comarca, non? Pensar que certo tipo de capital se dedique a especular con recursos propios da comarca en beneficio particular, verdad, nos parece unha barbaridade, non? E, sobre todo, cando afecta tanto e a tantas familias da comarca como pode ser a comarca da Costa da Morte. Estamos ante un exemplo claro do que é a expoliación dos nosos recursos naturais, do que é a colonización de Galiza e para mellor gloria e fortuna, neste caso, do señor Villarmir, de como se expolían os nosos recursos naturais para enriquecer grandes fortunas españolas e para crear emprego fora do noso país. Por tanto, esta marcha é unha marcha de dignidade, unha marcha contra a colonización e unha marcha pola defensa do emprego, ao que emprazamos a todos aos galegos e as galegas, a todos os traballadores e as traballadoras, porque o que estamos a xogar aquí é se os nosos recursos naturais revirten na creación de emprego e na extracción na nosa nación ou, en todo caso, sirven para seguir constatando exemplos de expoliación e de colonización dos nosos recursos.